Boas noites. O promotor das Torres do Garañón compareceu hoxe como imputado nesta causa ante a xuíza Pilar de Lara e respondeu a todas as súas preguntas e as dos abogados. Ricardo Iglesias chegou aos xulgados arredor das 10 da mañá co seu abogado Jesús Calvo. O seu letrado foi quen explicou que o promotor aclarou como foi o proceso de coñecemento do terreo, como unha inmobiliaria foi a intermediaria, como foi o proceso de adquisición e como se fixo o convenio. Calvo asegurou que non houbo ningunha cuestión máis aló que unha xestión dun terreo que estaba no Plan Xeral do ano 90. O letrado afirmou que o seu defendido non cometeu ningún delito e que está moi afectado porque é unha inversión de 20 millóns de euros. O Pleno da Deputación aprobou hoxe por unanimidade investigar as presuntas irregularidades cometidas durante os cursos impartidos no marco do Pacto Provincial polo Emprego. A moción aprobada propúxoa o Partido Popular. Foi o voceiro do Goberno provincial, Juan Carlos Armesto, o encargado de presentala e, despois da votación, a presidenta Elena Candia afirmou que o seu goberno que preside sempre defenderá aos traballadores. Pola súa banda, o deputado socialista Pablo Rivera, a pesares de apoiar a moción na que se introduciu unha emenda da oposición, tildouna de proposición electoralista. Dende o BNG, Xosé Ferreiro amosou a súa satisfacción porque un tema deste calado se tratara na institución provincial. Monitores e alumnado de curso de atención sociosanitaria a persoas dependentes no domicilio impartidos ao beiro do Pacto Provincial polo Emprego e adxudicados á empresa Norprevención denuncian presuntas irregularidades durante a súa celebración. Tal e como xa fixo público un sindicato, os monitores trasladaron queixas sobre cargos indebidos nas súas contas e pago incorrecto das súas nóminas e todo parece indicar que a presentación destas denuncias motivaron varios despedimentos. Mentras, o alumnado denuncia deficiencias na oferta dos cursos como falla de material ou pésima calidade dos medios dos que dispoñen os monitores para impartir os cursos, así como retrasos á hora de efectuar pago das becas. Ante estas denuncias públicas e tendo en conta que a Diputación de Lugo é a entidade responsable de contratar estes cursos a empresas e, polo tanto, a responsable de velar por o seu cumprimento, o Grupo Provincial do Partido Popular solicita ao Pleno da Corporación Provincial o seguinte acordo: instar a Diputación Provincial de Lugo a que abra unha comisión de investigación para aclarecer ditos feitos. Esta é unha cuestión puramente electoralista, como foi no seu día, presentando esta moción públicamente o día 20 de maio, a 4 días dunhas eleccións municipais, e fundamentalmente agora se trata de buscar algún titular de prensa que oculta incapacidade manifesta por liderar un proxecto para a provincia. Tratase unha vez máis, baixo o meu punto de vista, dunha cortiña de fume do Partido Popular, ademais dunha burla ao dereito ao goberno que vostede mesmo preside, aos técnicos desta institución e a todos os cidadáns. Teño a sensación de que hoxe estamos asistindo a un debate ficticio que intenta sombrecer unha xestión impecable. O que propoñemos é unha emenda que, de caso de non ser aceptada, se convertirá nunha moción por próximo pleno para que o Goberno da Diputación, dentro das súas competencias, faga unha investigación hasta o fondo de todo canto aconteceu neste asunto. Se a empresa, quen da empresa, que persoas, a empresa tuvo a responsabilidade que tuvo a empresa, e se alguén da propia institución tuvo algunha responsabilidade nesta forma de actuar da empresa, que se diga, se traiga ese informe a este pleno, aquí o puidamos debater entre políticos para tomar decisións políticas e, ao mesmo tempo, en base a ese informe, se poidan propoñer as medidas correspondentes que procedan, incluído, se fai falta, ir á vía penal se fora caso. En clave municipal, hoxe o voceiro popular Jaime Castiñeira agradeceulle ao Ministerio de Fomento o desbloqueo dos accesos da nova ponte despois de que hai uns días o Departamento de Ana Pastor remitise ao Concello os planos desta intervención que conta cun orzamento estimado duns 4 millóns de euros. Castiñeira explicou que o proxecto inclúe o vial de conexión da ponte coa Rúa Santiago, a conversión en rotonda do cruce entre a Nacional Sexta e Alfonso X,
Vigo e a ampliación nun carril desta entrada en dirección Madrid. O Popular tamén reclamou ao consistorio que aprobe coa maior brevidade posible o proxecto remitido polo Ministerio para que este investimento se realice canto antes. Como xa lles avanzamos onte, dende as 11:20 da noite do luns permanece controlado o incendio que se declarou o sábado no Folgoso do Courel. Segundo estimacións provisionais da Consellería do Medio Rural, arderon 195 hectáreas da rede Natura. Na extinción participaron 27 motobombas, 7 helicópteros e 3 avións, ademais de 3 técnicos, 19 axentes forestais e 44 brigadas. O incendio da parroquia da Ribeira, en Navia de Suarna, tamén permanece controlado dende as 11:20 da mañá do luns. Segundo estimacións provisionais, afectou a unha superficie de 410 hectáreas da rede Natura. Nas tarefas de control colaboraron membros da Unidade Militar de Emerxencias. As cámaras de comercio de Santiago de Compostela e da Coruña baleiran de servizos a de Lugo, que cada día ten o seu futuro máis complicado. Dende a Confederación de Empresarios de Lugo creen que esta decisión é totalmente un sinsentido. Así o publica hoxe o xornal El Progreso. A Cámara de Comercio de Lugo segue a perder competencias, polo que o seu futuro cada día é máis negro. Segundo informa o xornal El Progreso, as súas homólogas de Santiago e a Coruña fixéronse con algúns dos servizos que se poderían prestar na Cámara lucense. Así, estas dúas entidades asinaron un acordo para levar a cabo 4 programas de innovación dirixidos a PEMES e autónomos da provincia de Lugo, que van acompañados de financiación. Así, o 80% é con cargo aos fondos FEDER da Unión Europea, mentres que o resto aportan a Xunta de Galicia e as empresas beneficiarias. O acordo que onte anunciou a Cámara de Santiago de Compostela foi un duro golpe para a entidade lucense, o que desatou fortes críticas dende a Confederación de Empresarios de Lugo, que se postulan para liderar unha candidatura que guíe os designios da Cámara lucense en mans dunha xestora dende hai 10 meses. Neste senso, o conselleiro delegado executivo da CEL, Jesús Quintá, dixo que esta iniciativa non é operativa e asegurou que terá un resultado inocuo pola falta de acceso a infraestructuras para os empresarios lucenses. Pola súa banda, o secretario xeral dos empresarios lucenses, Jaime López, dixo que esta decisión non ten sentido e pon de manifesto a falta de lóxica no sistema cameral galego. Este golpe deixou ao descuberto a posibilidade de unir nunha soa cámara as de Lugo e Ourense, e senón que a Xunta de Galicia, que é o órgano tutelante, dé un paso adiante para constituir unha soa cámara a nivel galego. Mentres, na Cámara de Lugo seguen adiante 3 traballadoras das 23 persoas que formaban o plantel. Seguen adiante acudindo diariamente aos seus postos de traballo, seguen a emitir certificados de orixe e atenden os empresarios grazas a un teléfono móvil con tarxeta prepago. Todo malia sumar xa 31 meses sen percibir as súas nóminas. A Dirección Deportiva do Lugo traballa para fichar a un central, posición para que só hai 2 xogadores dispoñibles. Por iso, Luís Milla pediulle ao presidente un esforzo para pechar o centro da defensa. Israel Puerto e Carlos Hernández son os 2 únicos centrais dispoñibles a día de hoxe para Luís Milla. O plantel conta con 3, pero John García está a recuperarse dunha grave lesión que sufriu a temporada pasada. Por iso, a insistencia do adestrador turolense por reforzar o eixe da zaga canto antes é máxima. En varias ocasións, asegurou que lle pedirá ao presidente un esforzo para que antes de 10 días
o desexado central chegue ao equipo. As presas veñen dadas porque restan menos dun mes para o comezo da temporada e o xogador que chega ao equipo ten que adaptarse o máis rápido posible aos novos sistemas. Por iso, Luís Milla e Toni Otero peinan o mercado sen descanso na procura dese merlo blanco que desexan. Son varios os nomes que sonan con forza para reforzar o centro da defensa e o que máis é o do coruñés Pablo Insua. Milla non nega o interese polo central do Deportivo, pero tamén é realista e di que é unha opción complicada para o seu equipo. O xogador coruñés non entra nos plans do seu técnico, polo que unha cesión sería boa por o xogador, pero o seu cartel fai que outros equipos máis poderosos poidan estar por diante do Lugo na carreira por facerse cos seus servizos. Tamén pode xogar en contra do Lugo que antes de que Insua marche do Deportivo, se é que finalmente sae, Víctor Sánchez del Amo pide outro xogador para contar con 4 centrais. Doutra banda, o Lugo tamén mira cara a Riazor para reforzar o carril esquerdo. Nesa demarcación, Luís Milla só conta con Manu como lateral puro, polo que precisa outro home para competir co Ourensán. No Ángel Carro gusta moito o deportivista Saúl, un rapaz novo con proxección e que coñece a categoría, xa que foi titular indiscutible no Racing de Santander. Milla admitiu o interese polo cántabro, pero dixo que haberá que agardar a un hipotético entendemento entre clubes e logo co representante. Pero esta operación non debería ter moitas complicacións, dadas as boas relacións institucionais entre Club Deportivo Lugo e Deportivo da Coruña. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Deixámolos agora coa exposición que se pode ver na Galería Nova Rúa. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.